Cantas veces decides grazas ao día? Seguro que unha chea. Grazas por isto, grazas polo outro, pero desas, cales son de verdade? Non agradecer de maneira automática, senón a quen realmente o merece, unha expresión da vosa débeda. Bos días, chámome Lucía Taboada de primeiro BAC A e a continuación falareiche deste libro titulado As gratitudes. Primeiro de todo, destacar que a razón pola que leín este libro foi porque unha amiga miña recomendoumo. Definiumo deste xeito: conmovedor pero moi bonito, engadindo que o rematara en nada, e non podo estar máis de acordo porque mirade que finiño é. Tras isto, fixándonos na portada, vemos que é unha novela deseñada e producida por unha editorial ata agora descoñecida para min, Hugin e Munin, e da autora francesa Delphine de Vigan. Ademais, podemos ver que na portada hai unha imaxe antiga dunha bailarina, semella de ballet, coas palabras arredor que confundía a nosa protagonista, sendo as correccións en vermello o que ela dicía. Por exemplo, no canto de grazas decía trazas, ou de vida dicía saliva, ou de salmón dicía sermón. Con isto xa podemos intuir un pouco a trama. Contanos a historia de Mika, unha anciá de orixe xudía que debe ingresar nunha residencia cando comeza a desenvolver a afasia. E diredesme vos, que é iso? Pois é a perda progresiva da capacidade de falar, semellante ao Alzheimer polo tema da memoria. Ademais, ela sempre di que sente que non atopa algo e que perde as cousas, e isto xusto que perde son as palabras. A historia alterna capítulos narrados dende a perspectiva dos outros dous personaxes. De Jerome, o logopeda que tenta axudar a reter as palabras na residencia, e de Mari, a moza que criou como se fose a filla que nunca tivo. O que máis me doeu deste libro é que fora baseado en feitos reais, xa que As gratitudes é unha honesta e difícil historia sobre a vellez, na que asistimos ao rápido e imparable deterioro dunha mente brillante, a través da perda dunha das cousas máis valiosas que temos, que é a linguaxe. Penso que non é indiferente para ningún lector. Porque, queiras ou non, aínda que non apareza a data na que sucedeu esta historia, é algo actual. Dende o meu punto de vista, é unha novela que, a pesar do seu nome, o seu tema principal non é tanto a gratitude senón a vellez. As pequenas cousas que imos perdendo a medida que cumprimos anos, a memoria, a axilidade, a independencia. É certo que o ser agradecidos, o dicir as cousas e non dalas por supostas, sobre todo aos nosos seres queridos, é algo que se subliña durante toda a historia, pero, ao meu parecer, o outro tema roubase o protagonismo. Unha cousa que semella todo un acerto é que haxa tres narradores. A propia anciá, o logopeda que axuda, é a única familia que lle queda, xa que temos, así, unha visión máis ampla e somos conscientes do sufrimento e a impotencia de todos. Por outra banda, ir vendo a deterioración de Mika resultoume desolador. Nun primeiro momento, o que comeza a confundir as palabras pois resulta entrañable, e mesmo che saca algún sorriso. Pero cando ves como se vai perdendo a si mesmo... É un libro moi emotivo, pero o que máis resalto é que consegue facernos reflexionar sobre o feito de facernos maiores, o que significa envellecer. A vellez é, como outras moitas etapas da vida, unha etapa de incomprensión. De súpeto, facémonos maiores, ou vemos envellecer os nosos pais e avós, e tócanos elaborar un duelo porque esa persoa, tal e como a coñeciamos, vai cambiando co paso do tempo. Recomendo, absolutamente, é para calquera idade. É un libro moi cortiño que nun par de horas terminarías, pero que quedará contigo toda a túa vida. Pouco máis se pode dicir sen facer spoilers. Un libro precioso e moi recomendable para ler dunha sentada. Ata aquí o meu booktuber e grazas de veras por escoitarme.